Ribeira avanza coa Xunta en materia de vivenda e infraestructuras. O alcalde mantivo unha reunión coa conselleira deste campo no que se abordou a adquisición de vivenda pública, a xestión do viario autonómico e novos avances no polígono industrial. Vivenda pública e a axilización dos trámites para o novo polígono. Eses foron os dous temas principais que centraron a reunión entre o Concello de Ribeira e a Consellería de Vivenda e Infraestructuras. O alcalde Luís Pérez Barral e a concelleira de Facenda Herminia Pouso mantiveron esta semana un encontro coa conselleira María Martínez Allegue no que achegaron posturas entre administracións. O primeiro punto a tratar foi a posta en marcha de vivenda pública en Ribeira destinada ao alugueiro. O Concello valora así adquirir inmobles en desuso no casco urbano da vila para favorecer no mercado vivendas a prezos asequibles. Trasladamoslle a necesidade que hai en Ribeira de facer vivenda pública para as familias e para que a mocidade non teña que emigrar e poida vivir todo o ano e traballar en Ribeira. Nese sentido, informamos a Consellería de que a pretensión do Concello de Ribeira pasa por adquirir inmobles que estean agora mesmo en desuso para poder destinalos a ese alugueiro asequible que necesitan as familias, que necesita a mocidade, para que non teñan que pagar unha cantidade importante dos seus recursos destinalos ao pagamento da vivenda, non? En ese sentido, recibimos unha boa recepción por parte da Consellería e nese sentido estamos xa traballando para que Ribeira poida tamén ter vivenda pública para destinar ás familias. O polígono industrial foi outro dos temas tratados no encontro. O Concello espera agora implicación autonómica na axilización dos trámites. Establecer colaboracións co Concello de Ribeira para levar adiante investimentos necesarios para o polígono industrial. En ese sentido, estamos traballando de maneira integral dentro do Concello para que a Xunta, tamén neste caso, poida contribuir económicamente a que o polígono de Ribeira, impulsado polo Concello, sexa unha realidade e que poidamos colaborar e haber unha boa relación entre as administracións que ao final redunda en algo positivo para as empresas e para os veciños e veciñas de Ribeira. Uns trámites que, malia non avanzar tan rápido como gustarían ao rexedor, continúan no seu camiño. Esta non foi a única reunión coa Xunta referente ao polígono. Antes dela, Concello e Consellería de Economía xa chegaron posturas arredor do financiamento para a adquisición de parcelas. Unha vez as teñamos adquiridas, xa se poderá licitar, non? Sabemos que os trámites para realizar un polígono industrial son lentos, máis do que nos gustaría, pero tamén estamos tocando todas as patas necesarias, non? Primeiro é a planificación, pero tamén agora estamos tocando a pata do financiamento e por iso mantivemos esa reunión coa Conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, pero tamén a semana pasada abordábamos o tema coa Conselleira de Economía e Industria, que se mostrou aberta a estudar ese polígono industrial, co cal colaborar económicamente. A AC305 foi o outro punto sobre o que xirou o encontro. Esta estrada presenta estado de deterioro en diferentes puntos, polo que dende o goberno local piden maior implicación para a súa mellora. Ademais desta estrada, o resto de vías de titularidade autonómica foron obxecto de debate ao pedir ao alcalde de Ribeira máis atención na súa limpeza. Foi a necesidade de mellorar e manter as infraestructuras de titularidade autonómica. Neste sentido, sobre todo, a AC305 entre a rotonda de Padín e as Aíñas presenta un estado moi avanzado de deterioro e, por tanto, pedimoslle á Consellería que contemple un investimento para poder pavimentar esa estrada que é transitada por miles de vehículos de maneira diaria. E unha cuestión tamén a maiores que lle trasladamos foi a necesidade de rozar ben as vías que son da súa titularidade, porque o ano pasado o tempo fixo que tivéramos que rozar nós esas cunetas e, por tanto, estamos detraendo recursos municipais que deberían estar sendo utilizados nas vías de titularidade municipal.